1 de xuño, esa é a data que se marca o Goberno local de Pontevedra para a entrada en funcionamento do transporte urbano. A Comisión de Mobilidade aprobou o seu convenio entre o Concello e a Xunta de Galicia. Este será ratificado no Pleno Municipal do vindeiro luns. Dado que este convenio saiu hoxe dictaminado por unanimidade, o outro está moi ben encamiñado, temos completo acordo e parece que os informes dos técnicos, polo menos os municipais, non están dando ningún problema. Eu creo que podemos anunciar que o 1 de xuño Pontevedra terá o seu novo sistema de transporte público por medio de autobuses funcionando. E, como digo, é o primeiro paso para chegar a ese 2023 con un sistema integral de transporte público na nosa cidade adaptado á realidade do século XXI. O sistema de transporte urbano contará con 2 liñas circulares. A verde percorrerá o trazado Monte Porreiro a Xunqueira e as estacións de autobús e ferrocarril. Pola súa banda, a liña azul arrancará na Praza de Galicia, irá ata Montecelo e rematará en Monte Porreiro. A frecuencia será de media hora e o que queda agora por determinar é o custo de cada viaxe. O único que está claro é que o prezo será inferior a €1. As liñas de autobús son viaxes de media hora, vale? Polo tanto, pasan por cada punto cada media hora. Agás en Monteporreiro, que como ten conexión co resto de Pontevedra por 2 puntos diferentes, por 2 vías diferentes, pois teñen a conexión con Pontevedra cada 15 minutos. O que imos facer co convenio das tarifas, xa vos lo contaremos máis en concreto, é adiantar a área de transporte urbana de Galiza. Vale? Adiantaremos iso. Faltan algúns detalles aínda, vamos a terminar con el, coa tramitación, pero non vai haber área metropolitana. Porque as áreas metropolitanas son a extinguir. A Xunta xa anunciou a área de transporte público de Galiza que sustituirá as áreas metropolitanas. Para facer fronte a este servizo, o Concello de Pontevedra aportará uns €146.000 anuais. Ademais, cabe destacar que a Xunta de Galicia comprometeuse tamén a colaborar na posta en marcha do transporte a demanda.